Ola, de novo nos encontramos aquí en Madame Bovary Librerías Londete e hoxe para falar con Manuel Monge. Encantada de estar contigo, moitas grazas por aceptar a nosa chamada. Bueno, sería moi largo de contar o teu currículum, creo, porque mestre, sociólogo, escritor, actividades sociais tamén, políticas, e dicir, ti eres un hombre que non para. Bueno, eu de escritor non me atrevo nunca a decirlo porque mereceme moito respeto, non? E escritor, pois, son outra xente que realmente son profesionais, eu son un aficionado. E entón, eu tampouco son investigador, ni son historiador, que alguna xente di, bueno, pois é un traballo de investigación, digo, es que non teño tempo para a investigación, dedico a outras cosas. E entón, eu limítome a levantar acta das cosas que pasan, non? No anterior libro que escribí, hai poucos meses, Indecencias e corruptelas, fíxome Manuel Rivas, amigo meu o Limiar, e decía que actúa como notario, non? Limito a dar fe. Levanto acta do que pasa. E é importante levantar acta do que pasa porque temos moi pouca memoria. Sí, por desgracia. E cosas que pasanose, pois dentro de uns anos, pois casi non se acorda ninguén, non? O que pasa hoxe, mañán, xa non nos acordamos. E eu estou moi preocupado por a falta de memoria porque, como sigamos así, dentro dos anos, pois, alguén va a preguntar aos rapaces que están no instituto a ver quen era Franco e van decir que non saben se era xogador do Madrid ou do Barcelona, non? E entón vamos mal, non? Sí, eso é certo. Ti de todos os xeitos, casi a túa bibliografía, os libros que ti escribiches, son de tinte político, non? Sí, son libros... Por que o fixes iso? Son libros que dan resposta a temáticas da actualidade, non? Entón, fixe un libro hai xa máis de 12 anos, A Coruña de Paco Vázquez, porque era o momento que había que escribir o que estaba pasando na Coruña. Despois escribí outro libro, Outra Coruña Posible, tamén nas vísperas das eleccións municipais, e hai tamén 2 anos escribí un libro que completa esa triloxía sobre a Coruña, O Poder na Coruña de Vázquez a Negreira. Entón, esos 3 libros correspondían a 3 etapas concretas de eleccións municipais e pensaba que había que informar do que estaba a pasar. Despois, cumpríase o aniversario da morte de Fraga. Eu se sabía que nese aniversario iban a aparecer cantidad de louvanzas e de Fraga, o pai da Constitución e tal. E pensei tamén que era interesante escribir algo sobre quen era Fraga, non? E escribí un libriño editado pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña que titulaba O camarada Fraga e as víctimas da represión franquista. Entón, por eso, con ese libro facía un contraste entre a propaganda oficial e o que era realmente Fraga, non? Non se pode decir, non aparecerá en casi ningún sitio que Fraga foi ministro de Franco. E que ser ministro de unha dictadura criminal, isto non digo eu, o di a ONU, que é unha dictadura comparable á Alemanha nazi e ao fascismo de Mussolini, tiñamos unha dictadura criminal, por tanto, todos os ministros desa dictadura criminal automáticamente pensaba eu que tiñan que estar descualificados como demócratas. Deberían. Pois non foi así. Resulta que este me aparece un día aquí en Galicia e o leximos como, digo, leximos porque foi votado democráticamente como presidente da Xunta. Un caso insólito en toda Europa. A ningún ministro da Alemania nazi ni de Mussolini se ocurría presentarse a selección, claro. Pois aquí non pasou nada, non? Entón, esa falta de memoria permitiu, por exemplo, que Fraga chegase a onde chegou. Despois, a continuación, ocorriu o accidente de Angrois, unha catástrofe tremenda, relacionada co tema do tren. Tiña tamén moita documentación, porque eu acumulo moita documentación na casa, e entón pensei que, cumprido ese aniversario de Angrois, que era unha boa ocasión para falar do tema de Angrois, e fixe un libro, Perdemos o tren. Despois chegou todo o tema da corrupción, impresionante, a xente cabradísima, e pensei tamén que había que sacar todo ese tema da corrupción, e escribí o libro Indecencias e corruptelas, e agora, co tema de Urdangarín e Cristina, pois pensei que era o momento tamén de sacar o libro sobre os Borbóns. Sí, o libro, decimos o título, é Os Borbóns, unha monarquía escandalosa a herdanza do franquismo. Pero a mí chama moita atención que non sei se os españoles somos especiais ou non sei que nos pasa, pero chama moita atención sempre as noticias de Fraga, ex-ministro de Franco, que despois é o máis demócrata que nadie. Me chama a atención que, a xente pensa que era o máis demócrata que nadie, non entendo,
ou, pois, agora o que está pasando co goberno, corrupción, e que casi non hai un decente. E, sin embargo, a xente ves as enquisas e tal, eu vou seguir votando. Que afecta pouco. Entón, eu teño unha explicación a eso. Non entendo. Sí, hai unha explicación por que pasa eso, non? Que a corrupción non é determinante, que debía ser, non? Un sistema corrupto debía ser determinante a hora de decir algo, pois non é determinante. A explicación é sinxela. A xente está vacinada. A xente está vacinada. E a vacina é unha vacina que reciben diariamente a través dos medios de comunicación. Que é o que transmiten diariamente aos medios de comunicación? Que todos son iguais. Sí. Claro, eso é a salvación. Aquel que ten 1000 casos é tratado o mismo que ten un caso de corrupción. 1001. Non todos son iguais. E iso permite que, cando a xente di, bueno, pois hai corrupción, tal, pero para que había que cambiar de voto, se todos son iguais? Entón, esa é a vacina. E iso é o que parecen todas as tertulias. Cualquier persoa que escoita as tertulias, non, isto é unha cosa que está dentro da condición humana, porque todos os partidos ten casos de corrupción, e usted, non. Todos os partidos non son iguais, hai uns que teñen moitísimos casos de corrupción, incluso algúns, en estes momentos están imputados, como é o caso do Partido Popular, por lo tanto, non se pode equiparar. Pero con esa cosa de que todos son iguais, al final, o que está difundido é que, total, a corrupción non importa, porque como son todos iguais, ese é o tema. Sabes que eu penso tamén que creo que todo a herdanza do franquismo, unha das cousas que nos deixou é non protestar. É dicir, non protestes que vai ser peor, non digas nada que non vai a solucionar nada. Non protestamos, eu estaba vindo estes días o do Real Madrid, todo o mundo na calle, todo o mundo feliz, e aquí estamos quitando os dereitos, estamos vivindo, eu penso, nunha dictadura disfrazada de democracia, porque non hai máis que ver a lei Mordaza, non fai falta nada máis. E, sin embargo, nosotros seguimos agachando as orellas, é como, non sei como explicarte, chego a miña casa, teño un ladrón robándome, o tío está roubándome todo o que teño, eu ainda encima lle invito a comer e lle pago todo. Non. Sí, o que pasa é que non é que a xente non proteste, sino que ás veces o que se difunde son outro tipo de noticias e non cando a xente se organiza e cando a xente fai algo. Agora mismo, dentro de unha hora, temos unha asamblea da Comisión Aberta en Defensa do Común, que estamos traballando para impedir a posa das parcelas da maestranza que queren venderlas, e queremos tamén ampliar esta idea de defensa do común aos terrenos da Solana, Bueno, isto non se difunde, claro, entón a xente non se entera de que existe esta asamblea aberta e, por tanto, non participa. O sábado temos convocado unha marcha cívica desde a autoridade portaria hasta os terrenos da maestranza, reivindicando precisamente a devolución gratuita. Pois non hai difusión, se difunden outras cosas e a información va sobre outras cosas. O mismo que non se difunde, a asistencia destes libros. Claro, eso quería falar agora contigo, porque este libro non se ve en ningún medio de comunicación. Claro, a explicación é esa, que son temas tabús que non se pode falar, non se pode decir que Fraga foi ministro de Franco e que firmou apenas de muertes contra os demócratas, non se pode decir que o tren ainda non chegou, o tren de alta velocidade, porque hubo un pacto continuado entre o PSOE e o Partido Popular, etc. Non se pode denunciar a corrupción con nomes e apelidos, en xeral sí, ti escoitas programas, a corrupción en xeral, pero cando aterrizas e das nomes e apelidos, esas cosas non se poden decir. E nos libros, como non teño autocensura, falo do me peta, incluso sabendo que hai cosas que digo, que a mellor está aquí xente que non entende, Eu vexo, por exemplo, sobre o tema de Zara e Amancio Ortega, todos son loubanzas, e eu entendo que a xente, unha persoa que aparece unhas donacións aos hospitais para curar o cancro, todo o mundo, que vai a estar en contra desas donacións? Aparece dando 20 millóns para facer unha residencia para maiores, todo o mundo estamos encantados de que dá esa donación, pero claro, se vamos un pouco máis a lo, eu digo, eu non quero que faga esas donacións, o que quero é que do cancro e dos maiores se ocupe o Estado, e para eso se necesita presupuesto. De onde sale ese presupuesto? De que teñen que pagar máis impostos. Bueno, esa mensaxe de que non roubar, claro, esa mensaxe non chega, e chega tamén a información de que é moi bo este home porque acaba de dedicar 300 euros de unha paga para todos os traballadores de Inditex de Zara. Está moi ben, é de 300 euros, pero claro, eu molestei-me mirar e resulta que o que se distribuye para os traballadores, que son 100 e pico mil, é só 1%, o outro 99% que dá para unhas poucas persoas. Bueno,
son cosas que eu digo, por exemplo, de Amancio Ortega, e va a aparecer así en un próximo libro que voy a publicar dentro de un mes. Esto de presentar o libro, estoy xa con outro. Tes un fillo e xa estás conseguinte. No, pero es que o próximo xa era un pouco a petición do público, no? Cando chegaba a presentar estos libros, digo, bueno, que acabe xa o reinado de Feijóo, que son 7 anos, habrá que facer un balance deso. E entón, claro, obligoume un pouco efectivamente, e vou presentar próximamente, nos próximos días, un libro de balance do goberno de Feijóo de 7 anos, no? E entón, en ese libro, pues, falo das grandes fortunas de Galicia, falo do tema da venda das caixas galegas, que se vendeu aos terceiros, regalouse, por 1.000 millóns de... Bueno, pues todas estas cosas que conto, pues non son para difundir, porque eu entendo que toda esta xente, que eu falo deles, pues pagan moitos cartos en publicidade aos medios de comunicación, e sabemos que os medios de comunicación viven deso, e se mañana un medio de comunicación se dedica a difundir cosas que son públicas, que non están inventadas, pues ese medio de comunicación está en peligro porque puede haber esa empresa que retira publicidade, e sabemos que hai empresas que retiran publicidade de un programa en televisión e ese programa ten que cambiar, non é a primeira vez que se ve. Bueno, pues hai unha dependencia moi grande. E os mismos poderes económicos que controlan esas empresas controlan tamén, aunque se sea indirectamente, os medios de comunicación. Por lo tanto, hai unha dependencia moi grande e hai un control moi grande por parte dos medios de comunicación desas grandes compañías e grandes capitalistas. Non é un pouco raro vento escribir un libro que, como ti dis, que tes problemas para que saia nos medios de comunicación ou para difundilo? Non é un pouco, non sei se é desesperante ou frustrante ou... Bueno, eu son unha persoa optimista e sempre cando se fala das grandes movilizacións, antes das grandes movilizacións hubo movilizacións máis reducidas. É dicir, para que haxa unha manifestación un 25 de maio, un 25 de xullo, ou para que haxa unha manifestación un 1 de maio, eu lembro das manifestacións aquí na Coruña en tempos da dictadura, o 1 de maio, por exemplo, pues estábamos 50 persoas, que quedábamos previamente, en citas previas de seguridade, chegábamos a María Pita, decíamos 1 de maio, viva a clase traballadora, non sei que, e salíamos correndo, non? O que se chamaba un salto. Bueno, pues éramos 50. E sin embargo sabíamos que no futuro iba a haber miles, e así pasou. Pero había que facer esas concentracións, esas manifestacións de 50, de 1000 para chegar despois a miles e millóns de persoas. Por lo tanto, eu penso que ás veces hai que ter unha perspectiva de futuro e pensar que as cousas van cambiando. Isto ahora mismo, falar da República, parece unha cosa tamén pouco realista, non? Bueno, as cosas cambian. Aquí tamén hubo unha monarquía e en 1931 hubo unha república e a Coruña é unha cidade republicana 100%. O conto neste libro, que cando se aproba aquí nas eleccións municipais do 31 as candidaturas, sae por unha maioría tremenda, máis de 30 concelleiros e concelleiras eran republicanos, 5 monárquicos. Por tanto, era unha cidade e é unha cidade republicana. E para demostrar esa entidade e esa tradición republicana da Coruña, non hai máis que ver as visitas dos reis e das infantas. En calquer sitio, cando van os reis, aparecen nas prazas dos povos miles de persoas. E aquí aparecen 300 persoas, 400, e non dan máis. E a Coruña, en eso, non responde a ese chamamento. E iso que gastan cartos de característica. Bando do alcalde Javier Losado, Francisco Vázquez, para recibir as súas majestades o rei Juan Carlos e a reina Sofía. Pois nada, 300 persoas. Poucos anos despois, outro bando, e venga, e publicidade, e é igual que se xa o PSOE en particular, non vai ninguén a esos chamamentos, 300 personas, 400. Entón, quer dicir que a Coruña é unha cidade republicana e eu espero que algún día a xente poda votar, se queremos monarquía república, que é ben pouco que se pide, que a xente poda decidir. Sí, é un dereito dos cidadáns. É unha cosa... Que nos contas aquí neste libro dos Borbóns? Bueno, pois, en primeiro lugar, hai un primer capítulo que falo das vidas exemplares, dos Borbóns. O dos exemplares, claro, é unha coña, lembrábame un pouco das vidas exemplares. Cando era moi pequeno, leíamos cosas dos santos. Dos santos, sí. Vidas exemplares, non? Vidas exemplares, sí. Santa Teresa, non sei que. Vidas exemplares. E, bueno, pode ir moi ben isto de vidas exemplares, non? E vou recollendo en estas historias aspectos un pouco así de crónica social, non? Porque estes libros, se se mete moito todo de profundo, a xente cansa.
Entón, vou contando cosas de cada un dos reis, pero para ver efectivamente sobre os aspectos fundamentais, non? Por exemplo, unha cosa curiosa que todos os Borbóns, desde Felipe V hasta estos días, eran persoas moi preocupadas por o enriquecimiento persoal, e así estaban ao frente de compañías e eran accionistas, pero era público. E por exemplo, Felipe V, deuse conta enseguida de que unha forma de facer moitos cartos é a través do tráfico de escravos. Enseguida, fixe unha alianza... Pero eso non se conta moito. Sí, claro, pero están nos libros de historia. Fixe unha alianza co rei de Francia e traficaban con 45.000 ou 50.000 escravos e levaban o 25%. Como o negocio iba moi ben, fixe un novo acordo con outra compañía inglesa, que a raíña de Inglaterra, tamén 150.000 escravos que eran raptados de África e trasladados ás colonias españolas, e levaban o 25%. Bueno, esa é un pouco a historia desta xente. Despois, a nivel personal, son vidas pouco exemplares, porque tiñan a doble moral. Por un lado decían que eran católicos e apostólicos e romanos, recibían condecoracións dos papas, pero por outra banda, a súa vida era un auténtico desmadre en todos os sentidos, non? Conto aí onde está o vice, onde está o diñeiro? Conto o caso de Carlos IV, non? Que era aparentemente o rei, pero María Luisa de Parma tivo 14 fillos, os mesmos historiadores recoñecen de que ningún deles era deles. Por lo tanto, unha das cosas, a conclusión que saco despois de toda esta serie de diamantes e vida tan pouco exemplar é que non existe realmente a monarquía borbónica. Cando se fala da dinastía, enténdese de que se coñecen os pais de cada criatura que van nacendo. Aquí non se coñecen os pais ni as nais en moitos casos. E entón, a xente que é moi lista, incluso puña montes, non? O caso, por exemplo, de Alfonso XII, era conocido como el Pirmotejo. Era Pirmotejo porque era fillo de Emilio Pirmontoi e Mayans, que era un señeiro da corte, e entón, todo o mundo conocía. No caso de Alfonso XIII, exactamente o mismo, todo o mundo sabe que tivo 7 fillos, pero tivo outros 5 fillos extramatrimoniais, non? E chegamos hasta os nosos días. A Juan Carlos exactamente o mismo, a primogénita non era infanta Elena, está documentado que tivo outra filla anteriormente en unhas relacións anteriores, etcétera, etcétera. Por tanto, é unha vida bastante pouco exemplar en ese sentido. E isto explica de que o rei Juan Carlos, por exemplo, nunca se lle pudo facer o ADN, porque en el caso de facer o ADN, tería cola para reconocimiento, habría cola para reconocimiento de paternidade. Entón, claro, non pode ser, non? Bueno, entón, conte un pouco todas estas historias e despois o entramado económico que había. O rei Alfonso XIII era un gran empresario, que actuaba como un empresario, participaba como accionista en grandes compañías como a Transmediterránea, o Metro, incluso aproveitaba toda a ocasión que había para facer negocio. En aquela época parece que había moitas carreras de galgos, e entón había apostas por os galgos, e tiña controlado todo o sistema de apostas da carreras de galgos, o sea que non se perdía nada. E despois esa tradición familiar continuou despois con Don Juan, o pai de Juan Carlos. Este home, aparte de dedicarse a beber whisky e a navegar, recibiu o Alfonso XIII unha doación feita por suscripción popular do pobo de Santander, o Palacio de Magdalena, precioso. Bueno, chega a democracia, o Concello de Santander pidiu a Don Juan que devolvese ese palacio porque fora doado por o pobo de Santander, e dixo que non había ningún problema, pero previo pago de 150 millóns de pesetas. Entón, fixo negocio hasta das doacións que lle entregaron ao pobo. Pero non é que ir a Santander. No caso, por exemplo, da illa de Cortegada, foi tamén un regalo que se fixo despois das expropiacións ali a xente de Carril, e esta illa de Cortegada tamén chega a democracia e pediron que unha devolución a Don Juan. E tamén o mismo, o puso en venda, en vez de devolver, puso en venda, sacó 60 millóns e despois a Xunta de Galicia tuvo que pagar 1,8 millóns de euros para cobrar ese patrimonio para a Xunta de Galicia. Por lo tanto, é toda unha exageración os Borbóns de xente que se dedicou aos negocios. No caso de Juan Carlos, está documentado de que hai unha cosa que hai que comprar, porque é necesario o petróleo,
os suministradores dese petróleo son países árabes, Juan Carlos tiña boas relacións con esos países e conseguiu un tanto por cento de toda esa compra de petróleo a través de Manuel Prado e Colón de Carvajal, que era unha persoa de confianza dele que facía internet dele, etcétera, etcétera. Despois tivo unhas relacións con persoas a nivel económico moi importantes que non son nada presentables, como o caso de Ruiz Mateos, que el mismo declarado Ruiz Mateo que entregara 1.000 millóns de pesetas a Juan Carlos, o caso de Mario Conde, etcétera, etcétera. Persoas pouco presentables e que acabaron todos eles no cárcel. Esta é un pouco a historia desta dinastía, que se digo que non existe como tal, aproveitarse da corra para o enriquecimento persoal. En estes momentos hai varias publicacións que consideran que a fortuna de Juan Carlos, do rei Juan Carlos, é de 1.800 millóns de euros. Unha cantidad importantísima. E despois o caso de Urdangarín e de Cristina e todo o proceso que están vivindo co caso Nós, pois realmente o que fixeron estas persoas, os antigos condes de Palma, duques de Palma, pois é facer o mesmo que fixeron os imperios borbóns, aproveitar a súa situación social para enriquecerse. E despois, o que aparece no sumario deste proceso, del proceso Nós, é que o jefe de todo ese proceso era o Juan Carlos, o rei. O jefe era o rei. Hai incluso unha conversa que aparece no sumario grabada, donde o propio Juan Carlos comunica a Torres, ao seu socio, que, bueno, este tema ten que consultarlo con o jefe. O jefe era o rei. E entón, esa é un pouco a situación. Juan Carlos estaba detrás de todas as operacións e ninguén pode pensar que isto se facía de costas ao rei, sino que o seu crecimiento, a non ser que o Urdangarín fose un ocupa, que ocupaba o Palacio de Maribén clandestinamente para facer negocios, o que ocupaba Zarzuela, que se citaba ali con Cans e a Rita Barberá para facer un negocio. Como non é posible esa ocupación dos palacios sino con sentimiento do rei, e dicir que o rei estaba detrás de todas estas operacións. Por que dices ou pos aquí a herdanza do franquismo? Claro, sí, os subtítulos que están relacionados co título, non? Sí. Os Borbóns, unha monarquía escandalosa, a herdanza do franquismo. O que conto é a historia, e a historia recolle un pouco os titulares dos medios de comunicación. Como titularon eso? Pois os titulares dos medios de comunicación en 1969 di que Francisco Franco elixe a Juan Carlos como seu sucesor. Pois xa está, iso que decían todos os medios de comunicación, que están aí nas hemerotecas. Sí, eso o sabemos todos. Juan Carlos foi nomeado por Franco o seu sucesor. Despois amañaron a cosa dicindo que o paquete da monarquía iba dentro da Constitución e que votando así a Constitución se decía sí a monarquía. Bueno, eso é un pouco como vender a cosa. Pero Juan Carlos foi designado por Franco. E despois, durante todos os anos que estivo no reinado, Juan Carlos sempre fixo manifestacións de admiración a Franco, a dictadura, pero en vida de Franco tamén. Por lo tanto, cando algunas personas din, pero es que isto é un caso único tamén en toda Europa, que un jefe de Estado non condena a dictadura. Pero como va a condenar a dictadura de Franco, Juan Carlos, si foi designado directamente por él? O que fixo precisamente Juan Carlos é, mientras iban acabando algúns ministros de Franco, pois iba dondelles unha condecoración, un reconocimiento, un título nobiliario. O caso de Arias Navarros é significativo. César Arias Navarro, como presidente do goberno, que era unha persona significada da dictadura, e inmediatamente o da marquesado de Arias Navarro. Arias Navarro, explico aí que é unha persona moi coñecida en Málaga, porque estaba de fiscal militar cando foi o levantamento fascista do 36, e Arias Navarro foi o causante de 4.000 asesinatos que están enterrados en Málaga, 4.000, e conocido como carnicero de Málaga, e non porque o seu pai tuviese unha carnicería, sino por os crímenes que cometeu. Bueno, personas de tipo como Mola e outros ministros de Franco e militares golpistas, tiñan un título nobiliario de reconocimiento público. Nos desde a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña pedimos reiteradamente, tanto Juan Carlos como agora Felipe VI, que eses reconocimientos públicos debían ser cesados e quitarles eses títulos nobiliarios que están nas mans do propio rei a todas estas personas. Claro, debería ser así. Claro. E a herdanza do franquismo está relacionado tamén co resto do franquismo. Temos a fortuna do Franco, cando un jefe de Estado cesa un dictador, pois inmediatamente os bens que conseguiu a través desa jefatura do Estado son confiscados e devoltos ao povo. Claro, debería ser así. Aquí non se ha escrito nada. Non, ainda encima os fillos, os fillos netos son tratados... Recibir pensión. Claro. A viuda de Franco recibiu encima unha pensión. Claro, que vergonza. Es que é unha cosa tremenda. Unha vergoña tremenda.
así, eu non me imagino, non sei se Hitler non tuvo fillos, pero se tivera fillos ou netos, non penso que os tratarían como os tratamos aquí a neta como se fose non sei, a Rainha da Gisette ou algo así, e todo o mundo facéndolle a ola, é algo que a mí non acaba de, a miña cabeciña non acaba de entender. Todo isto entra en o que digo eu do paquete de transición. Este tipo de actuacións non se entenden sino quanto a transición. A transición tivo cosas moi positivas, evidentemente, a transición pacífica, non houve mortos, pero tiña tamén aspectos de lastre do pasado. E un deles é este. A dictadura franquista non se pode facer nada, hai que esquecerlo, as víctimas do franquismo e as fortunas do Franco, pois hai que deixarlos como estaban, porque eran amigos de Juan Carlos, da familia. Quitaron o pobo, se roubaron o pobo. Iso explica o Pazo de Meirás, explica a gran fortuna que ten a familia e que siguen aí facendo negocios como si nada. E despois, claro, falo tamén desta herdanza do franquismo, de que nestes momentos o partido no goberno, pois hai que decir claramente, eu digo claramente que non é un partido franquista, é dicir, o PP non é un partido franquista, pero que si hai elementos dentro do Partido Popular que son claramente nostálxicos do franquismo e que as ideas que transmiten e que difunden é auténtica vergoña que non se podía ter nun país democrático. O caso de Hernando, por exemplo, que é o portavoz no Congreso, pois atreveuse a decir que foi a República causante de 1 millón de mortos, é dicir, como se non hoxe aquí un golpe de Estado. E despois dixo cosas realmente humillantes e vergoñentas de agresión claramente ás víctimas do franquismo e aos seus familiares. Dixo que algúns se acordan de seus pais cando hai subvencións para desenterrarlo, pero unha agresión tan grande. Hai 150.000 persoas nas cunetas, as familias non poden facer nada, non hai axuda do Estado e encima hai unha persoa significada do Partido Popular que os agrede desta forma dicindo que solamente se preocupan dos pais cando hai subvencións. Ou como hai 15 días, o dirixente, o presidente de Novas Generacións do Partido Popular de Galicia, pois que dixo que aquí non pasou nada, que o que hubo foi un enfrentamento que deu lugar a unha guerra civil e cando hai unha guerra civil, pois uns ganan e outros perden. É dicir, nin condena do golpe de Estado, nin ninguna mención. Xamais, nunca. E a continuación este home, na entrevista en televisión, dixo que, bueno, que eso de que paga o Estado e se preocupa o Estado da sumación das víctimas, que ele non estaba de acordo con eso. O sea, como se pode unha persona demócrata decir en que país do mundo que hai 150.000 persoas enterradas aí nas cunetas e que non se faga nada? Isto está das vergonzas desta democracia. 150.000 persoas, 40 anos de democracia e non se fixo absolutamente nada do Estado. Non se fará, Bueno, eu penso que sí. Ti pensas que van a condenar ou que van a... Non, porque o escándalo... Porque non fan máis que atacar o tema da memoria histórica. Sí, pero pasa que a nivel internacional o escándalo sae de unas proporciones tremendas, claro. Xa sei, pero... A cosa sae grave, non? É dicir, que nos vimos en determinados momentos, digo, o Estado español, unha bandeira, unha referencia, e co apoio do goberno e da Audiencia Nacional enviamos a Garzón para que investigase os crímenes en Chile. E todo o mundo aplaudindo cando levou Garzón a Pinochet desde Londres e tal. Muy ben, Garzón. E o Estado español aparecía sacando peito. E en Argentina, allí estaba tamén, oi, hai que ver que hai 30.000 desaparecidos en Argentina e non pode ser, que vergoña, 30.000 desaparecidos. Bueno, pois resulta que cando o Josué Garzón dixo, está moi ben investigar os 30.000 desaparecidos en Argentina, pero es que aquí temos 150.000. E entón dixen, non, aquí non, eso non se toca. Así que para casa, claro, para casa. E iso está a nivel internacional. Afortunadamente, agora, continúan os pasos e hai aspectos positivos. Por exemplo, hubo nos últimos 3 anos 4 delegacións da ONU de Dereitos Humanos que visitaron o Estado español. Estiveron aquí en Galicia, recibimos a persoa que viña desa delegación e as recomendacións da ONU son clarísimas, que coinciden un pouco co que pedimos destas asociacións que defendemos a recuperación de memoria democrática. Hai que acabar a simboloxía franquista, non pode existir unha exaltación do franquismo como o Valle dos Caídos, a lei de amnistía non se pode interpretar como unha lei de punto final, que foi unha cosa moi positiva, porque moita xente pedimos comenzar novamente a traballar, a soer o cárcere, pero entendida como punto final significa que non se pode xulgar aos que cometeron crímenes no franquismo. E iso está en marcha a través da querela argentina e eu espero tamén que iso vai adiante e que
en vista de que esta suiza argentina, María Salvini, non ten aceptación para a extradición de ministros da dictadura significados torturadores como William Niño, pois que algún día esta persoa chega a Madrid e teña que facer unha investigación e tomar declaración a estes ministros que ainda viven. Se Fraga estivese hoxe vivo, estaría nese paquete, xulgado pola justicia argentina por crímenes contra a humanidade, como ministro de Franco. Unha cosa que tamén lembrar, morreu, pero se hoxe Fraga estivese vivo, podría ser tamén xulgado por crímenes contra a humanidade. Temes algún tipo de represalia por todos estes libros que ti escribes? Non, eu porque eu a verdade considero que a democracia que temos é moi insuficiente, é unha democracia de baixa calidad, pero eu con isto estou bastante contento, comparando coa situación que vivimos anteriormente, personas como eu, que estivemos despedidos 3 ou 4 veces, que estuve no cárcere de Basauri en Bilbao, despois no cárcere da Coruña, represaliado, pois claro, cando chega esta democracia, a pesar de insuficiencias, eu sempre digo a xente, mirade, isto é insuficiente, pero valoremos o que hai, non? Eu, o 1 de maio, cando vou as manifestacións, vou encantado e vou disfrutando. Está ben, claro. Silbando e disfrutando e cantando. E entón, eso hai que valorarlo tamén. Entón, eso de decir que esta democracia é unha merda, que non sei que, non sei quantos, eu non sou moi partidario de desprestixiar o que temos, sino que hai que mellorar, porque ás veces ese desprestixio da propia democracia está capitaneado pos propios fascistas que queren desprestixiar o que hai para decir que a alternativa son dictaduras. E ese ascenso desas ideas fascistas está dando en toda Europa. Por lo tanto, crítica á democracia que temos, hai que mellorarla, pero eu penso que non é bom desprestixiar o que temos, porque isto si non parece que foi un regaliño, e isto non foi un regaliño. A democracia que temos costou moitas vidas e moito sufrimento, por lo tanto, hai que valorar na súa xusta medida e hai que explicar tamén ás novas generacións de xente nova, dicir, mira, isto non foi ningún regaliño, costou moito conquistarlo e, por lo tanto, hai que apreciar o que temos. E en canto a posibilidade, ligando o que decías, e temos represalias, pois non me planteo eso, porque penso que dentro desa democracia está perfectamente marcado o terreno do xogo. Eu escribo isto, os medios de comunicación teñen todo o dereito do mundo a non publicar as cousas ni difundirlas, pero tamén teño todo o dereito a ir polos povos adiante nas cidades e facer presentacións que repetan. Por lo tanto, é unha liberdade limitada, pero permite tamén difundir estas ideas. Eu teño moita fe en que esta difusión das ideas, esta mesma entrevista e difusión destas ideas no boca a boca tamén, permita que a xente vaya tomando conciencia e, sobre todo, son libros de consulta para que en un momento determinado a xente poda decir, bueno, vou a ver este libro sobre as indecencias e corruptelas que di do gasto militar. Bueno, hai información. O que di do suicio de Urdangarín, o que di das grandes fortunas, o da SICAP. Entón, é un volumen moi grande de información que poña a disposición do público, porque a idea del libro é un pouco informar, despois concienciar e tamén que axude un pouco a mobilización e a organización da xente. Fai un pouco o servicio de que facía 40 anos os panfletos, non? O que pasa é que estes panfletos a veces son un pouco grandes, non? Non, pero está ben como... Pero, bueno, eu son partidario de defender o objetivo que tiñan daquelos panfletos, non? Sí, claro. Que sacamos moitos panfletos con moitos menos medios. Ahora temos máis medios, pois, bueno, hai que ampliar un pouco de información nos outros tempos. Pero tamén temos máis información agora que naqueles anos. Axuda moito tamén as redes sociais e internet. Antes, para conseguir información era moi difícil, pero ahora dase tal en Google e sale cantidad de información, unha leva a outra, e todo o que conto no libro va a misa, porque son documentos que están publicados, xa digo que poño a referencia e poño incluso as fontes, recollo aí un capítulo, unha cosa que penso que é interesante e que estaba un pouco difundida, que é a represión sobre os alcaldes que había no 1936. En 1936 había máis de 150 alcaldes republicanos e hubo unha gran represión. Foron fascistas e foron a por as cabezas dos concellos, e desos 150 alcaldes hubo cerca de 50 asesinatos, entre fusilados e paseados. Son documentados que están aí, o teño ordenado incluso por alfabético, para que calquera poda ver un pouco o concello, como se chamaba o alcalde, de que partido era, a que se dedicaba e como foi represaliado. Documentación que... Estou pensando no que teño unha amiga que está escribindo ahora un libro
sobre, bueno, está en fase de documentación e tal, sobre as maestras republicanas, que despois, en canto chegou o franquismo, quero decir, o sistema educativo se va moito mellor na República, na Segunda República, que despois, bueno, co franquismo ainda está, bueno, non fase de documentación, pero penso que é un tema moi interesante, como era as maestras republicanas en aquela época, como tamén foron represaliadas elas, bueno, creo que todo eso é importante non olvidar. Foron represaliados 60.000. Sí, claro. Mestres e maestras, 60.000. Sabían que era fundamental controlar toda a cuestión do ensino, non? Sí, claro, claro. Entón, fueron aí. Claro. Todos os quitaron do medio, e puxen a xente sin ninguna preparación, simplemente que eran adeptos ao régimen, anarquistas ou afares profesionais, sin ninguna preparación, pero que permitiron eso, acabar con esta información e esta educación republicana. Sí, pois é unha pena. Xa vamos terminando, pero dime que che parece o Borbón que temos agora mesmo, Felipe VI e Leticia. Sí, bueno, cando se fala da cuestión de monarquía e república, o tema non solamente se está pola república ou monarquía, sino que significado ten o se mismo a monarquía, digo, para relacionar un tema con outro. A monarquía, o se mismo, é o principal sostén do sistema que temos, tanto a nivel político como económico. E iso recollo aí no libro, cando falo da derradeira cea, lembrando a última cena de Jesucristo, a derradeira cea. Entón, Juan Carlos iba a di casa e o día anterior fai unha cea. Quen estaba nesa cea? Estaba o soporte da monarquía, dirixentes políticos do Partido Popular, dirixentes políticos do PSOE, dirixentes políticos da Transición, banqueiros, os principais empresarios, ese é o sostén. Por tanto, en este momento, cando falamos da valoración da monarquía, é que a monarquía é o principal sostén do actual sistema. Por eso, cando escoitas opinións destes dirigentes políticos, do que foi sempre o poder, hasta hai pouco, non? Que ahora está máis diversificado, pois todo o mundo di, eu sou monárquico e parece moi ben que eu tiro a monarquía. Pero hai outros que din, non, eu sou republicano, pero son republicanos monárquicos, que digo eu, que din que son republicanos pola cuestión da tradición e historia, pero que pensan que o futuro debe ser a monarquía. En canto a Felipe VI, pois está seguindo as pautas que seguiu anteriormente o seu pai en canto ao tratamento da historia. Non condeno aínda a ditadura franquista, sigue a mesma tradición co pai, que podía facerlo. Sí, se queren dar aires de renovación, hai que cortar a modernidade. Meu pai non fixo este acto de decir que isto foi unha actuación realmente criminal, que hubo un levantamento aquí fascista, e decir o que decía a ONU, nada máis. Non lle pido